Nas declaracións que desencadearon a preocupación na oposición son as seguintes. Son do pleno do venres 13 de cara ao final, cando soamente quedaba un compañeiro dun medio de comunicación. Rei amosábase incomodado cunha filtración, segundo o voceiro da Marea, que houbo sobre un atestado de Xoán Hermida e dixo o seguinte. Eu só lle preguntaría ao canalla que filtrou a cousa por que estes anos lles aforrou aos cidadáns os positivos por alcoholemia de membros destacados desta corporación, por exemplo, e tamén deberan tomar boa nota, os que pretenden impartir leccións de ética sabéndose que teñen condutas laborais difíciles de explicar. Rei asegura nesta intervención que a Policía Local encubriu no seu momento a un membro da corporación que dera positivo en alcoholemia, un feito que o BNG considera unha falta de respeto total á Policía Municipal. Claro, eu non quero preguntarlle a él, porque eu non sei en que sentido dixo eso, nin nada, non? Quero dicir que eu non lle dou a la máis importancia, e en todo caso, eu creo que a pregunta vosa e as queixas que hai son polo que dixo, pero eu non sei por que o dixo, vamos, non teño nin idea. En todo caso, a nosa posición é unha posición moi clara, non? E hai utilizamos as mesmas varas de medir con todo o mundo e eso non hai dúbida ninguna, non? E o que si hai unha pequena falta de respeto, non, á Policía Municipal, non? O PP ten claro que se trata de acusacións moi graves, que Rei debe de explicar, algo que pedirá, se non o fai antes, na Comisión de Réxime Interior. E desde logo nos o que queremos é que se hai algo que ten que decir o portavoz de Marea de tal gravidade debe aclaralo ao final, explicalo. En caso contrario, debería pedir disculpas porque está deixando unha mancha afectando o honor de todos os grupos municipais do Concello de Pontevedra, eso non se pode permitir. Por lo tanto, esperamos que o señor Luís Rei, o portavoz da Marea de Podemos, dé a explicación sobre estas acusacións tan graves que fixo, e se non as vai dar, pois o que ten que facer é pedir disculpas. Dende o PSOE consideran que non están dispostos a que se dubide da honorabilidade de ningún membro da corporación e que se Rei ten algún tipo de información que a diga e se non, que pida desculpas. Bueno, a ver, o que pasou outro día no pleno é que alguén que di representar a nova política pois utilizou as fórmulas máis bellas da política, que é poñer o ventilador e enmerdalo todo, non? E os socialistas non estamos dispostos a que se dude da nosa honorabilidade, incluso con insinuacións que poden chegar a ser delito, non? Por lo tanto, se a Marea ten algún problema e algunha rabieta, a forma de solucionalo non é desa maneira, non? E aquí, como no coñecido caso do máster, se hai probas, o que ten que facer o representante da Marea é poñelas enriba da mesa. Luís Rei dixo que hoxe non quería falar sobre este asunto. Coa expectación levantada e os membros da oposición en alerta, Rei terá que falar sobre estas declaracións ao longo dos vindeiros días, ou ben dar as explicacións pertinentes ou, senón, pedir desculpas polas súas verbas.